Ola, que tal? Benvidos. Estamos en tempo de facer balances neste tránsito do 2016 cara ao 2017, pois é o momento de analizar o que foi o ano que acaba de rematar e o que agora tamén comeza. Para elo, nesta mesa, teño a 4 analistas que xa lles presento de seguida. Luís Caramés, catedrático da USC, que tal, Luís? Moi ben, moi ben. Xan María Castro, sindicalista, que tal, Xan María? Ben, ben. E pola miña esquerda, pois dous xornalistas, Carla Reyes, que tal, Carla? Que tal, Luís? E Virgilio Costas, que tal, Virgilio? Moi ben. Ben, pois vamos a tratar eso de analizar, de comentar o que sucedeu en Santiago, o máis próximo, en Galicia, en España, e se nos queda tempo tamén traspasaremos fronteiras. Por iso lles pido que todos sexan breves e bueno, primeiro, como decía, pois o máis cercano, que é Santiago, e eu a primeira pregunta que lles quería facer é que me fagan unha valoración de como foi este ano do goberno municipal da capital de Galicia. É o primeiro ano completo deste goberno, con uns presupostos que aprobáronse na primavera, pero, bueno, con presupostos, e entón, pois, bueno, xa non hai o mellor algunha disculpa que había o ano pasado, non, para poder actuar. Empezo por Luís Caramés, que é experto tamén en coñece ben Santiago. Que tal? A ver, como foi este ano? Coñezo porque traballei no plan estratégico, pero, bueno, xa o tempo pasa moi rápido, parece historia, non? Realmente, claro, este goberno chega, digamos, por ser optimistas, que no fin da crise, chega nun momento onde os concellos teñen bastantes problemas para se financiar, por lo tanto, por un lado está a xestión do corriente, do día a día, e logo os proxectos xa de máis medio prazo, non? Entón, eu penso que ademais había moitas expectativas respecto a que era un modelo novo, creo que son Mareas, non? Ou algo parecido, non é Marea exactamente. Sí, pero enténdese como a Marea, non? Entón, agora estamos a testar ese modelo, non? Probablemente, como sempre ocurre, é moito máis fácil predicar nos programas que logo a realidade é moito máis complexa, non? Ás veces un pode ter a tentación de decir, bueno, realmente as fochancas se viñen de atrás, pero tardaron moito en tapalas, e as que as taparon todas, os marxinais están máis na rúa que nunca, pero tampouco os que precederon a este goberno fixeron grandes cousas para que isto non fora así. Entón, eu así de entrada non noto grandes cambios, non? Probablemente o que ocurre é que os proxectos que ou están no forno ou están a comezar a percorrer o camiño aínda non maduraron de todo e, polo tanto, pero iso pode ser unha falta de información por a miña parte, non? Eu espero que esos proxectos que tiñan, que estarán poñéndose en marcha, pois que no período que quede, pois fagan de Santiago unha cidade que progresa e que, ademais, ten moitos elementos para aproveitar e facer unha cidade dinámica e extraordinaria, non? Por o momento, eu, a verdade é que estou a expectativa. Ben, desta segunda parte falaremos despois dos proxectos e do que se debería facer, pero agora tamén lle pregunto a Carla que é o máis destacable deste ano 2016 referido ao Concello de Santiago. Bueno, yo creo que sobre todo yo lo definiría como la demostración de, yo tengo ese sentimiento de poca experiencia, ¿no? De poca experiencia, a pesar de que el alcalde Martiño Noriega ya viene con la mochila cargada de una experiencia en el Concello de Teo, ¿no? Pero me da la impresión de que el equipo de gobierno, en todo caso, no sé si él personalmente, pero en todo caso el equipo de gobierno peca de una falta de experiencia en la gestión, ¿no? Y creo que hay una ausencia también de un modelo de ciudad. Yo no sé qué pretende realmente hacer. O sea, si tuviese que definir cuál es el modelo de ciudad que defiende o que propone el gobierno de Santiago de Compostela, no sabría hacerlo, no lo puedo definir, no sé realmente cuáles son sus apuestas, ¿no? Más allá de cosas, de infraestructuras puntuales, ¿no? Pero no entiendo en qué quieren convertir la ciudad, si quieren convertirla en algo, ¿no? Si quieren convertirla en una ciudad más moderna, en una ciudad más atractiva, en una ciudad, en un polo de atracción turístico o industrial, o no sé por dónde van sus intenciones.
intenciones. Y luego creo que además han pecado también de una mala relación con muchos sectores de la propia ciudad, ¿no? Entiendo, con mala relación con pues, el ámbito del comercio, de la hostelería, por ejemplo, ¿no? Creo que ahí también será seguramente producto de una falta de experiencia, ¿no? De que realmente pues, hay que trabajar día a día y estar muy cerca de la gente, ¿no? Eso fundamentalmente, yo tengo la impresión de que es un gobierno en este momento a la defensiva. Ben, a ver, Xan María, que opina? O feito de que están en minoría e que non teñen o apoio de ningún outro grupo, eso tamén condiciona, non? Por suposto, o de estar en minoría condiciona bastante, pero a min o que me sorprende é que non se fixeran máis esforzos por parte deles para alcanzar unha maioría estable. Eu non sei se a nivel de coalición de goberno, pero polo menos de obter acordos con algunha das forzas que aparentemente están de acordo con eles. E aí me parece que algo falla. Non sei se hai que achacalo a pouca experiencia, pero non sei. O que é verdade é que Martiño, que eu creo que viña avaliado por unha xestión polo menos recoñecida pola población donde estaba, en Teo, no? Pero claro, non é o mismo gobernar Teo que gobernar Santiago, con todos os respetos para Teo, no? E logo é verdade que arrancaron, me parece que o señalaba Carla, no? Con mal pé, no? Porque de entrada enfrentarse con determinados sectores da población de Santiago, como son os pequenos comerciantes, a hostelería, mesmo a iglesia, que me parece que foron enfrentamentos bastante gratuitos e ademais que como foron ao principio, pois marcaron moito a situación. E é o que en gran medida señala, seguramente habrá algunhas cousas positivas, tampouco se coñecen demasiado as positivas que hai, no? O estarán intentando, e se cadra a partir de agora comeza a notarse algo máis, no? Pero a verdade é que non se percibe demasiado, xa non digo un cambio, no? Me dá unha sensación de baleiro de goberno. É verdad que na etapa anterior tamén o houbera, no? Na etapa gobernada polo PP, pero eso non quita que actualmente pois tamén notamos esa sensación. A ver, Virgilio, ti atreveste a poñerlle unha nota? Ai, non, Digo a Virgilio porque sempre é o máis arriscado e además acertou no de Trump. Son malo poñendo notas, pero por ser o último creo que vou coincidir cos tres compañeiros da mesa que xa falaron, non? Eu si creo que había unhas expectativas que xa están superado o período de expectativas e se confirmou de que non hai tal expectativa, que hai unha carencia de proxecto de ciudad, chegaron anunciando unha nova maneira de facer política e parece que esa nova maneira consiste en non facer nada. Entonces eu creo que deberían de facer unha profunda revisión do que están a facer e un pouco tamén o que decía Xan María, non? O tema de que non haxa un goberno máis consolidado, máis sólido, porque eles mesmos desistiron da posibilidad de buscar unha coalición. Vale que os outros grupos tampouco poñen fácil, pero a principal responsabilidade nese caso do que goberna, non? O que ten que facer o esforzo para conseguir unha maioría estable para poder gobernar é o alcalde, non? E neso se está quedando. Eu creo que o que parecía que iba a ser un gran cambio, ou así se anunciaba por parte de Compostela Aberta, se está quedando na sensación de que isto é un goberno de transición. Ben é certo que tampouco é que na oposición haxa un gran proxecto nin no PSOE nin no Bloque e que parece que o PP lle están poñendo en bandexa a volta con maioría absoluta ao goberno, non? Vai ano e medio, teñen tempo de cambiar as cousas, pero o que levan feito non anuncia que vayan a poder conservar o goberno, non? Pero lo curioso, a mí lo que me llama la atención era la relación, por ejemplo, con el Bloque Nacionalista Galego, porque inicialmente yo recuerdo que hubo, bueno, pues un principio de negociaciones se pensó que el Bloque iba a entrar, de hecho, en el gobierno cuando se configuró.
este Ejecutivo, ¿no? Luego el bloque se sintió como ninguneado, ¿no? De hecho, yo creo que incluso en este mismo programa esto lo comentamos, ¿no? Que de alguna manera la gente del bloque se sentía como despreciado por Compostela Aberta, ¿no? Y ahora como que le vuelven a pedir, por favor, ¿no? De alguna manera que le apoyen para sacar los presupuestos adelante. Es decir, una torpeza en cuanto a capacidad de negociación tremenda, ¿no? Porque de ser un posible aliado, convertirlo prácticamente en un enemigo político, en un año y medio es francamente poco hábil, ¿no? Bueno, decía también, muy breve, en un principio ahora probablemente están máis centrados na política local, non? Pero todos estes grupos que a xente veía que viñan empurrando o cambio de unha forma moi salientable, logo parece que estaban máis preocupados pola política a nivel do Estado. É dicir, que isto da xestión local pois había que facelo, pero realmente o objetivo era outro. Eso, a min, eu tiña esa percepción. Bueno, é que coincidiu que houve eleccións en España, dúas ademais, e unhas en Galicia, entonces, bueno, e a politización de algúns alcaldes, Santiago, Coruña e outros, pois, bueno, o mellor se obrigaba tamén. E xa un pouco pensando ou falando do que pode suceder no próximo ano, comentabais antes a cuestión de que agora co BNG pois, parece que intenta chegar polo menos un acordo nos presupostos e ademais, bueno, pois a situación é máis favorable polo feito de que o Partido Socialista neste momento lle falta un concelleiro e conseguirían, digamos, maioría absoluta entre Compostela Aberta e BNG, contando co voto de calidade do alcalde. Pensades que pode haber acordo, eso por unha parte, e por outra, así un pouco, a que deberían dedicar os seus esforzos unha vez que a xestión, digamos, diaria é algo que é unha obriga natural de calquer concello? Que grandes proxectos ou por onde debería ir o Concello neste ano que entra? Non sei quen quere empezar. Bueno, eu respecto a isto do bloque, eu tampouco teño unha opinión moi formada porque uns días eu leo que están próximos e o día seguinte mandalle un viaxe o portavoz do bloque importante, por lo tanto é unha cousa hai bastante incerteza aí. Despois eu creo que deben de facer unha reflexión, deben de ter feita, por lo tanto, empezar a facer política no campo do turismo, eu creo que eso é fundamental, pensar realmente que tipo de industrialización. A cidade non pode ser só unha cidade de servizos, non? Que tipo de industrialización hai que promover máis, tendo en conta que iso teñen que facer o sector privado, pero o sector público pode axudar, pode encauzar, pode animar. Eu desto tampouco coñezo moito, non? Bueno, logo o relacionamento con as outras institucións do Estado, do resto de Galicia, todo iso é moi importante no goberno da cidade de Santiago de Compostela en concreto. O non entendemento co BNG, eu penso que podía ser máis comprensible, e digo comprensible, non xustificable, non? Despois de realizadas as eleccións, a hora de falar para formar goberno, aínda estaba moi recente, hai que ter en conta que moitos dos que compoñen a Marea, moitos ou poucos, pero algúns de peso en todo caso, non? Viñan do BNG, non? Estaba demasiado recente, non? Pero en cambio, agora, eu penso que era un momento en que podían solucionar esa cuestión, ou deberían, non? Hai outra cousa tamén que pode influir, xa sei que eles sempre din que Santiago de Compostela é Santiago de Compostela, que Pontevedra é Pontevedra, e son casos distintos, non? Pero en Pontevedra tamén houve un determinado conflito que ao final se solucionou coa aportación de En Marea, precisamente, non? Por iso que aquí pois podían pasar tamén a outra fase, non? Distinta da que estaban antes. Ben, non sei. Por a relación co bloque, eu creo que bueno, hai que entender a coyuntura de en cando se foi as eleccións municipais, que foron, bueno, a irrupción das mareas, e un pouco colleron esa patina de que na la nueva política los elegidos e que só eles podían facer o cambio, non? Bueno, plantexaron Coruña, en Ferrol e aquí o gobernos en solitario, sin vocación de chegar a acordos cos demais grupos.
se deron conta que a final de ano hai que aprobar presupostos e hai que buscar os apoios necesarios. E eu creo que tamén hai unha pérdida de inocencia, non? Eu creo que lle faltou visión política de futuro, porque se meten a bordo no goberno de coalición ao Bloque e ao PSOE, os éxitos serían do alcalde e os fracasos compartidos. Entonces, eu creo que lle faltou esa visión en Santiago tamén, é dicir, e porque despreciaron os intentos de coalición do Bloque e do PSOE, pero que agora os necesita e necesita un goberno estable, non? E despois que, bueno, creo que esa animaversión que había co Bloque, porque quereron que o Bloque iba a desaparecer, pero bueno, nas eleccións autonómicas o batacazo non foi tan grande, ainda que perderon, pero non foi tan grande como o esperado ou anunciado polas enquisas, pois se deron conta que o mellor é un partner que hai que ter en conta para futuras socios de goberno, non? E eu creo que esa pérdida de inocencia pues, levará a buscar un entendemento estable para o que queda de legislatura. Sí, coincides, brevemente, Carla. sí, a mí me parece que en este momento Compostela Berta está como rehén de su propio discurso, ¿no? de ese discurso de no, vamos a ir solos y vamos a intentar negociar luego acuerdos puntuales, ¿no? Están absolutamente rehenes de esa política porque, a ver, los presupuestos se pueden prorrogar, efectivamente, y no pasa nada, quiero decir, la administración sigue funcionando, pero durante un tiempo, es decir, un gobierno de 4 años de legislatura no puede estar 4 años con un presupuesto prorrogado, es imposible, es inviable porque además los presupuestos son el instrumento de gobierno por excelencia, ¿no? Y si no, tienes una ciudad prácticamente paralizada, ¿no? Entonces, me da la impresión, por lo que estoy viendo de cómo están llevando la negociación casi en los medios, pero que seguro que hay negociación en bambalinas, en que probablemente sí lleguen a un acuerdo con el Bloque Nacionalista Galego. Si el bloque ya ha dicho que, bueno, tienen que cambiar muchas cosas, pero que están dispuestos, es decir, inicialmente se puede producir. No sé hasta qué punto el gobierno de Compostela está dispuesto a ceder y a hacer concesiones. De eso se trata, pactar, evidentemente, ¿no? Y en cuanto a por donde deberían ir, bueno, yo lo decía Jean María Castro, las relaciones con la Iglesia han sido malas desde el principio y pensar en Santiago de Compostela sin tener en cuenta que el camino es uno de los motores económicos de la ciudad y que por lo tanto la relación con el arzobispado tiene que ser una relación fluida, cordial, que no supone para nada confesarse todas las semanas, yo creo que deberían mejorar esas relaciones, ¿no? Porque es un motor económico, desde luego, parte de un motor económico. Eu creo que a Iglesia non lle vai a pedir ningún precepto pascual, sería unha vez ao ano, nin eso lle vai a pedir, non? Pero un momento aí que hubo achegamento, non? O deán e o alcalde parece que tiña mellor. Parece que están en vías. Parece que están en vías. E por outra parte, hai que ter en conta que o apóstolo é un santo moi independiente, que ele ten visto de todo xa, por lo tanto non se asombra de nada, é que gobernar Santiago sin ter en conta a Iglesia, o cual non quere dicir facer o que a Iglesia queira, para nada, pero hai que ter en conta, saber o que opina, e non só eso, senón que é un foco de actividade económica increíble, por lo tanto non se pode ningunear, non? Eu creo que xa non fan, non? Que xa non fan. Decía isto, hasta Fidel Castro lle deu un abrazo ao apóstolo, o sea, que tampouco... Sí, o apóstolo seguiu coa mesma sonrisa irónica. Sí. No, iso non vai en contra do que decías antes, Luís, da cuestión de industrialización e de non quedarse só no camiño, pero do camiño hai que partir, está claro que non... Hai que xestionar o turismo. O turismo, está pasando en Barcelona a outra escala, se non xestionas ben, acaba por molestar moito aos propios veciños. E en vez de ser cómplices dunha actividade económica como é o turismo, pasan a ser vítimas, pero non só vítimas, senón tamén atrancos, non? Eso hai que xestionar mellor. De todas maneras, y yo incluiría en ese cambio también la necesidad de realizar una política distinta, porque Santiago de Compostela es distinta, tiene la singularidad de ser una ciudad
relativamente pequeña, pero es la capital de Galicia. Y en ningún momento se percibe eso. Quiero decir que no se tiene la percepción de que realmente Santiago sea la capital, ¿no? Es decir, más allá de que está la administración autonómica, yo creo que ese es un trabajo de largo aliento para quien gobierne Compostela, hacer realmente que haya un sentimiento de que esta es la capital, que o resto de Galicia de la comunidad autónoma. Saiba, o teña, que moitos xa o saben, non? Que, por exemplo, o turismo e moitas outras cousas, o factor fundamental de atractividade está aquí. E iso logo se pode derramar por outros lugares, non é ao revés. Eso non quer dicir que sea máis ni menos, son as circunstancias objetivas así. Es la historia, pura e dura. Santiago ten que xogar o doble papel, como capital de Galicia e tamén cabeceira de unha comarca onde están outros concellos que de alguna forma tamén están moi relacionados tamén con concellos dinámicos, é dicir, que crean tamén riqueza, ¿no? Sí, esa cuestión que non dá tempo a tratar ahora, que sería a fusión de concellos, da que además creo que iba un pouco no programa de Compostela Aberta, pois está completamente, digamos, olvidada, ¿no? Pero bueno, vamos a pasar a outro asunto que é o mismo, analizar o que pasou en Galicia este ano. E, bueno, houve, digamos, un feito importante que foron as eleccións, e no plano político, estrictamente político, unhas eleccións que Feijóo volveu a ganar por maioría absoluta por terceira vez, e despois houve o sorpaso, o sorpasiño, que dixeron moitos da Marea, o Partido Socialista, pero sin conseguir as previsións que se habían posto, e despois, pois, bueno, a situación do Partido Socialista, que aínda sigue cunha xestora, a recuperación do BNG, que destacades político, bueno, todas estas cousas son para destacar, pero cal delas sería para vos a máis reseñable? A ver, Carla. A ver, quizás para mí la más reseñable en el contexto en el que estamos en España, yo creo que es la renovación de la tercera mayoría absoluta de Feijóo, ¿no? Es decir, en un contexto en el que la palabra de moda es la de pactar, conseguir después de dos gobiernos, conseguir volver a una tercera mayoría absoluta, parece casi una tarea titánica, ¿no? Creo que tuvo el mérito Feijóo y tuvo el mérito de movilizar a su gente de una manera importantísima después del pequeño fracaso o gran fracaso que fueron las municipales, es decir, el golpe en las municipales para el Partido Popular fue extremadamente duro porque perdió mucho, perdió concellos, pero perdió diputaciones, es decir, perdió mucho poder territorial, pero supo recomponer ese partido, supo renovar y supo prepararlo otra vez bien para pelear esa tercera mayoría absoluta. No era nada fácil. Yo creo que en el momento en que se perdió las elecciones municipales, mucha gente del Partido Popular dijo se acabó, no creyeron que fuese posible una tercera mayoría absoluta, ¿no? Hasta muy avanzada ya incluso la campaña, ¿no? Yo destacaría eso, pero evidentemente que los otros asuntos, sobre todo la entrada de Marea y la entrada de Marea casi equiparado con el Partido Socialista, crea un panorama político bastante peculiar en Galicia. Xan María, como... Sí, evidentemente Feijóo conseguiu esta outra maioría absoluta en un momento, ademais, xa non só pola situación de aquí de Galicia, sino a situación que hai a nivel do Estado, donde a xente, de alguna forma, pide unha certa estabilidade. Ve todo demasiado fragmentado, non acaba de entender todo o que pasa. Con iso non digo que non se vaya facendo pouco a pouco a nova realidade, pero, de alguna forma, quere estabilidade, eso tuvo a súa repercusión tamén nas últimas eleccións, coa millora que tuvo o PP, e indudablemente influiu algo no de Feijóo, aínda que en Feijóo probablemente hai méritos propios combinados tamén con fallos dos adversarios ou dos contrincantes, vamos a chamarlles, non? Penso que se combinan bastante as dúas cousas. O que fixo que fora a maioría absoluta incluso máis fácil do que se preveía.
Virgilio, fálanos un pouco da oposición, porque a outra parece que coincidimos máis ou menos. Eu hai que felicitar a Feijóo porque disfruta dunha gran oposición, ao menos por seus intereses, non? Inda que é preocupante para o conxunto da sociedade que non haxa unha oposición con unha mínima solvencia, non? É dicir, ti falabas do sorpasiño de Marea, bueno, eu creo que foi sorpresa que non fora un sorpaso maior, porque o Partido Socialista estaba nunha situación calamitosa, división interna, falta de liderazgo, sin proxecto, e en Marea non conseguiu superar en escanos, que a volta de un ano pronostico que o segundo grupo do Parlamento vai ser o PSOE, o PSDG, porque en Marea non parece que vayan aguantar moito tempo unidos, como xa pasou na última legislatura, pero nesta parece que vai máis anunciado. E iso, bueno, eu creo que é malo porque, é dicir, un goberno con unha maioría absoluta clara, sin unha oposición que máis ou menos visible, o goberno pode incurrir en erros e que nadie lle rectifique, é dicir, porque se non hai nadie no Parlamento que lle diga que este proxecto económico está mal ou este proxecto de lei vai mal, porque non hai un criterio claro, que para mí é a principal carencia, non hai, a sociedade non ten un portavoz no Parlamento que lle axude a resolver os seus problemas, non? Porque bueno, hai sectores que van ben e outros que non van tan ben, e cando se fai unha lei, o PP legitimamente pode pensar a lei máis idónea, pero se non hai nadie que lle diga... Pero o talante é distinto, Virgilio, ¿no? Es decir, o talante é distinto porque o presidente, como xa dixen aquí unha vez, ahora ten vocación de trascender máis alá do seu partido, bueno, ¿no? por lo que sea, pero lo cierto es que... Y me parece acertado, vamos. Por lo que sea, pero yo creo que desde que se inició la legislatura, en los plenos que hemos visto, en las sesiones del Parlamento, lo que hemos visto es una oferta de diálogo que está ahí. Y que además va dirigida precisamente al Partido Socialista. Es decir, de alguna manera también el Partido Popular aquí está cumpliendo ese mismo papel que también está cumpliendo a nivel nacional, ¿no? Es decir, de ofrecerle un poquito también la mano para salvarse de la caída brutal, ¿no? Pero aquí no, o Partido Socialista, quen é o interlocutor? Bueno, ese es otro problema. Ese es otro problema. Eso vamos deixalo para outro día. É que só vai o problema, é dicir, a vontade está clara, pero se non hai un interlocutor que lidere... Bueno, por lo menos en la Cámara hai un unha certa interlocutor, estrategia ¿no? non hai, bueno, pero corre risco de ser... Vamos a ver, Luis, que nos... Ten un pensamento por os sufridores votantes socialistas, porque son moi sufridores, a verdade, sufridos e sufridores. Eu creo que, bueno, xa está casi todo dito, realmente o valor a suliñar a estabilidade, porque iso é un feito objetivo. Eu me iría máis por os desafíos, non? Os desafíos que son desafíos que xa estaban, non? O fundamental para min é o tema demográfico e as pensións, que non son cousas que se poden resolver no país, temos que resolver nun contexto moito máis amplo do Estado e de Europa, non? Pero non cabe ninguna dúbida de que eso non hai ninguna variña máxica para resolverlo, non? É un problema moi profundo, é un problema non só de aquí, pero aquí é moi extremo. Nos anuncian, creo que xa está creado o Observatorio da Poboación, pero ainda non está funcionando, será unha boa ferramenta para concitar reflexións e ter boa información actualizada, pero ese é un tema moi importante que supoño que terá que ir tamén en total sintonía con o que se faga a nivel do Estado, o van a ter que facer, e facelo pronto. Logo temos o tema das infraestructuras co AVE, non? Eu, desde que empezou isto do AVE, o único que sei é que cada ano me din que é un ano máis tarde, non? E, dende logo, o que habría que suliñar é a gran pericia do novo ministro de Obras Públicas, se chama, ou algo así. Momento, sí. Sí, Bueno, sí. Esta persona que é un home tan vistoso, que o primeiro que fai é meter a pata, pero vamos, hasta o corrupción, como se chama, que hasta o propio Feijóo tuvo que dicirlle, bueno, a vaquiña polo que vale, non?
con esas cousas de Ourense, que se pasa por aquí, pasa por alá, 5 minutos máis, 3 segundos menos, en fin. Eu creo que iso é un tema importante, o cual, aunque xa sabemos que dentro do país hai xente que legítimamente di que iso non é importante, eu creo que o é. Sobre todo porque, en fin, no contexto do Estado, creo que traería incluso unha posible solución para o tema aeroportuario. O tema aeroportuario que, se o apóstolo quixera, pero se o apóstolo non quere, isto non resolve ninguén. Logo hai outras cousas, por exemplo, repensar a necesidade de algunhas infraestructuras, non? Algunhas encetadas, pero que eu teño serias dúbidas que haxa que terminar. Pero non imos a entrar aí agora. Non te a ver, non quero agora que os alcaldes me impidan pasar pola súa non, pero hai algunha. Eu sempre penso que ir a Lugo era máis barato doblando a carretera, a estrada que vai hasta Guitiriz e ali enlazar coa outra, non? Preguntábache por eso, porque era o que estaba eu tamén pensando, que son usuario desas dúas carreteras. Desde logo hai outra cousa que xa non nos dá tempo, pero que é moi actual, é que a mí sempre me lembra que eu na miña tese doutoral no ano 79, creo que fun o primeiro que falei deso, como fun o primeiro ninguén se lembra, que é a área metropolitana de Vigo, que é realmente un experimento, cada día hai unha cousa nova. Entón, xa me parece que van dúas leis, é sin funcionar. Tamén había que ver, facerse mirar isto, non? A área metropolitana de Vigo, que é un pouco o paradigma de tratar, de tentar, de xestionar mellor as áreas urbanas. Sí, e agora que estamos xa falando de, digamos, dos retos, dos desafíos de futuro, tamén a Luís Caramés, como catedrático de Facenda Pública, lle quería preguntar polo tema da financiación, que tamén é outra das cuestións que nos esperan para este 2017, a financiación autonómica. Será posible chegar a un acordo, como estará Galicia, como quedará? De entrada xa temos unha diferenza entre a autoridade fiscal e Montoro, porque Montoro, na reunión que tuvo coa Comisión de Financiación, pois conseguiu aprobar que o déficit fose o mesmo para todos, mentre a autoridade independente, ao meu criterio, con máis sentido, decía que algunhas comunidades tiñan que ter unha marxe ou un pouco de espazo para poder cumplir o déficit porque estaban en unha situación moi mala. Sin entrar agora, se parte desa situación mala tamén foi como consecuencia do goberno de algúns, da xestión de algúns gobernos, por certo, do mesmo color co ministro. Ese é un tema que, como dís Luís, é moi importante, por lo tanto, teñese que poñer a facelo porque o modelo é un modelo moi incoherente. Un modelo moi incoherente que, ao final, despois de utilizar todas as variables, ponderacións, modelos, pois resulta que a ordenación que fai dos recursos para as distintas comunidades autónomas é moi irregular, moi pouco lóxica, quer dicir que está mal feito. Por lo tanto, creo que paga a pena darlle unha volta e darlle unha volta con seriedade. Ahora, tampouco temos que esquecer que temos moitas dificultades que veñen do plano político. E xa sabemos de quen falamos. O plano político, se quere algún facer referencia, Virgilio, por exemplo. Luís, na mesma frase xa inhabilitou a posible solución. Seriedade e política. Xa estamos pedindo imposibles. E eu vexo pouca seriedade nese ámbito e que ao final van a ir argumentos de máis para min e menos para os demais, con o cual todos teñen razón ao plantexalo, pero claro, é imposible facer o sudoku, como decía o ministro Solbes, non? É dicir, é un sudoku de difícil solución e que, de todas formas, non van a arribar os problemas das comunidades autónomas. Eu creo que, en caso de Galicia, eu creo que ten que ver un desarrollo económico, explorar novas vías, que non sexa o que está pasando no conxunto de España, que é turismo e construcción. Creo que no ámbito da industria se están dando pasos para buscar novos sectores de innovación e iso que pode asentar emprego, iso que vai a traer población, non por moitas medidas de fomento de natalidade e todo eso non se van a arreglar esos problemas, é dicir, o problema é que isto sexa un polo de traballo, que se xere emprego, entonces primeiro deixaremos de emigrar e virá xente de fora, non? Pero, vamos, eu creo que a financiación autonómica vai ser difícil e, sobre todo, que o problema é que puxemos a apagar o incendio a un bombero.
e con Montoro ao frente da negociación é difícil que haxa acordo. Vai a ser moi duro, habrá, pero vai a ser moi duro. A ver, Xan María, sí. Aí hai unha cousa, antes se mencionaba a necesidade de consenso para determinadas cuestións, non? A mí me parece que en Galicia era moi necesario de que houbera un consenso en relación con este tema da política autonómica, porque eu son da idea de que ten que pasar o momento, xa sei que xa se dixo que se iba a facer outra política, máis políticas sociais en Galicia e todo eso, no? Pero falta a outra parte que dinamizar Galicia, no? E entonces, si se chega á conclusión de decir estos como cadran as contas, e con eso non digo que non sexa importante cadrar as contas, que sigan cadrando-as, pero os que temos as necesidades somos os outros. E en moitos casos, ademais, xa se dixo antes, e é verdade, en moitos casos porque se fixeron as cousas mal. E iso, de premiar o que fai as cousas mal, nunca é unha política que deba ser aceptable, non? Por lo tanto, vamos a vivir situacións moi complicadas. En eso e en outros temas. Eu non me resisto tampouco a dicir unha cousa. As pensións que mencionaba Luís. A mí me parece que se lle está dando moita importancia a si as pensións suben non sei canto este ano, e non digo que non sexa importante, e eu, ademais, como son preceptor de pensións, me parece moi ben. Pero nos equivocaríamos se non poñemos en primeiro plano o futuro das pensións, que é un problema enorme con respecto a este outro, que é un problema moito máis pequeno. Deixámoslo para o bloque seguinte, que é do conxunto e así rematamos con Galicia e con Carla. Para o próximo ano, os grandes retos, digamos. A mí pareceme que, bueno, que o que estábamos falando do tema de financiación é un dos grandes retos, non? Seguramente o tema demográfico tamén, pero, como decía Luís, está condicionado a outras variables que non son solamente autonómicas, nin siquiera tampouco son de económicas, é dicir, non é un problema que se poida resolver simplemente con recursos económicas, hai outras variables, non? Simplemente para engadir un elemento máis do tema da financiación, a min pareceme que a negociación terá que estar, sin dúbida, marcada polo problema económico, por ese reparto autonómico, pero que ese reparto autonómico tamén vai estar condicionado por Cataluña, non? É dicir, creo que vai ser un debate moi político, moi politizado, non? De Cataluña tamén trataremos de falar no seguinte bloque, que empezar... Simplemente un segundo, cando o presidente Feijóo pon en valor, eu creo que ten razón, o axuste que fixo cos cidadáns padecendo o axuste, pero no medio prazo os cidadáns teñen que recibir o premio por ser tido axustados, non? Entón, merecería un trato máis favorable, cousa que o señor Montoro creo que non quere neste momento. A mellor vou iniciar a negociación, non? Pero eu estaría apoiando ao presidente Feijóo en que nós necesitamos ter, bueno, recoñecer cales son as nosas necesidades obxectivas, pero ter un certo premio, porque aquí as cousas se fixeron, pois, en fin, os funcionarios, tal e cual, moita xente máis que o pasou moi mal, e agora se poden presentar unhas contas que están ben, pero non podemos ser tratados igual que aqueles que lles dou mesmo. Digo eu, non sei, isto é un argumento así un pouco de andar pola casa, pero parece bastante lógico, non? Sí, bueno, e supoñemos que en este momento, polos resultados que falábamos antes das eleccións, pois o presidente Feijóo debería estar en boa posición para poder facerse valer, non? Facer valer estas necesidades de Galicia. Pasamos rapidamente ao eido estatal, donde foi un ano 2016, un ano de eleccións e de sin goberno, digamos, ou de goberno en funcións. Isto quizás foi a característica principal, acostumbrados como estábamos, que desde o ano 77 sempre houve goberno en Madrid. Eu creo que vamos a coincidir nesto e non sei se queredes facer algunha reflexión rápida e despois, se non, tamén pasamos a falar do futuro, porque nos queda pouco tempo, non? Do futuro que pasará, ao meu entender, falaba Xan María xa das pensións, é unha das cuestións dos retos principais, e está o tema de Cataluña, quizás tamén vai ser, sobre todo, cando hai xa casi convocado un referéndum de independencia, non?
Xa María, xa que Sí. te citei. Sí, bueno, das pensións simplemente é o que dixen, no? Que a mí me parece máis necesario que nunca o de revitalizar o Pacto de Toledo, no? Porque hai que despexar as dúbidas que pode haber sobre o futuro. E conste unha cousa, ademais, que o das pensións e o demográfico de alguna forma tamén están en relación, claro, sobre todo se vamos mirando máis alá. E entón é unha cuestión que está aí e que desde logo que hai que afrontar a nivel do Estado, no? E se é posible, como se intentou sempre, de logo se conseguiu o que se conseguiu, que houbera o maior consenso posible entre partidos políticos e tamén as xentes sociais que tamén participan no Pacto de Toledo. E con Cataluña, pois que imos decir, no? Probablemente se fora fácil, non vou decir que estuvera feito, porque penso que se puderon facer as cousas bastante mellor da que se fixeron, pero agora mesmo a verdade é que está moi difícil e moi complicado. Hai que buscar unha vía, parece que se está intentando para un acordo, pero está moi complicado, porque a cada paso que se dá dá impresión de que non ten volta atrás. Tamén é verdad que logo se ralentiza algo, pero aínda así, pois comeza a ser preocupante e dá a impresión de que hai unha serie de xente que empezou a poñer algo en marcha que ahora, supoñendo que algún deles o quixera frenar, hasta é moi difícil de frenar. E esa é a situación. Eu creo que tamén se esquecen algo da historia, porque estas cousas se fixeron e se deu ese paso, e se sabe o que pasou. Sí. Sabe o que pasou, porque o Estado ten formas de responder. Claro. Outra cousa é que as cousas non se fixeran ben. Por exemplo, este novo despacho que ten a vicepresidenta en Barcelona vai con moito retraso, penso eu. É dicir, vai con moitísimo retraso. Pero bueno, a mudanza se debe hacer. deixando eso, o que quería falar solo 2 minutos do tema das pensións. Porque eu, agora que se encetou unha legislatura máis de diálogo, porque é imprescindible, non nos pode gobernar, por eso di o presidente Rajoy di que, bueno, se todos nos axudamos, claro, efectivamente, é o que quere dicir. Pero, bueno, aí ten un tema da lei esta laboral, ten o tema das pensións, pero tema de Cataluña. Pero as pensións están moi relacionadas. Por un lado, o marco da negociación ao Pacto de Toledo está ben, me parece que é iso que hai que manter. Pero o que temos que ter é cotizantes. Os cotizantes non imos a ter ni no corto ni no medio prazo cos nacimentos. Por lo tanto, temos que ter, en primeiro lugar, dinamismo económico e inmigración. Por lo tanto, o asunto está situado fora das nosas fronteiras. Está en Europa como que hasta ahora está xestionando moi mal o tema das migracións, porque está moi mesturado con temas de guerra, con temas de terrorismo, e os filtros son complicadísimos. Pero se non chega, digamos, que sabia nova doutros lugares, como chegou xa cando íbamos millor, aunque equivocados, non tenemos nada que facer. Por lo tanto, dinamizar, pero hai que dinamizarlo simultaneamente coa chegada de forza de traballo, que ademais eso vai a animar, vai a empezar a encher as arcas da Seguridade Social. Pero eso es casi... Ese efecto de llamada es casi automático cuando hay demanda de empleo. Es decir, cuando hay riqueza en un país, no hace falta anunciar que se necesita mano de obra. Es decir, la voz corre por todas las fronteras y ese fenómeno se produce. Es decir, de la misma manera que durante la crisis se fueron muchísimos inmigrantes, pues cuando el empleo empiece realmente a crecer y haya realmente demanda, pues va a volver. Haberá que esperar que entón os que están en contra, sobre todo a extrema dereita, non sexa retórica. Porque hai moita retórica tamén, incluso nos votantes de Trump, bueno, que non nos empece agora a votar os latinos daqui porque son os que fan os traballos que nós non queremos facer. Entón está moi ben na retórica, pero na práctica, porque claro, se a extrema dereita non quere inmigrantes, quen vai a facer os traballos se se dinamiza a economía? É un tema tamén complicado. Bueno, eu quería pero decir la situación de España yo creo que es muy distinta al resto de Europa, ¿no? De hecho, los fenómenos políticos en España son diametralmente opuestos a los fenómenos políticos que se están produciendo en el resto de Europa. En el resto de Europa se está apareciendo una extrema derecha que aquí brilla por su ausencia, felizmente, ¿no? Pero como temos que ter normas europeas,
Sí, Sería un problema. A ver, Xan María, Sí. que quere dicir algo e despois Virgilio. Sí, eu quería decir algo a luz un pouco do que decía Luis, ¿no? Dinamismo económico e dentro del dinamismo laboral, porque eu teño medo de que cando se empece a tocar este tema, que a pelea sexa se vai a derogar ou non a reforma laboral, non? E a mí eso me parece que é empezar por onde non se debe empezar. Eu creo que ten que haber unha negociación, a ver onde nos poñemos de acordo, e logo, se iso supón reformar a reforma laboral, refórmese, non? Pero se non, estamos discutindo sobre o aire, non? Esa premisa de que Sobre na política hai tanto sentido común como que ten el, Que e non é verdade. A ver, Virgilio, Isto, sí. en parte, a miña intervención iba por aí no de dinamismo económico, que eu creo que ese é a clave sobre todo para manter o sistema de pensións. Non sei se hai que repensar, reformular, rediseñar ou reinventar o Pacto de Toledo. Dende logo, tal como está funcionando, e que a reforma e que a lei laboral que temos non é sostible, non? É dicir, se a Seguridade Social é sobre a nómina, pois é obvio que con a caída de salarios medios, pois é obvio que non se pode soster a Seguridade Social, sobre todo crecendo a población de máis de 65 anos, non? O número de... É algo positivo, porque a veces se di que, claro, como somos un país de vellos, pero vellos en moi bo estado, Sí. hasta certa idade, Pero eso, non? ademais, Eso é positivo. ademais a incertidumbre ten un problema social grave, porque se a xente de 40 anos que está traballando, as persoas que están traballando, non teñen a expectativa, non teñen a seguridade de que cando se xubilen van a poder percibir unha boa pensión, será unha frustración persoal e vital, económica, importante, non? Porque se non sabes que facer, que vai a ser da tua vida cando non poidas traballar, que non vas a ter, porque o que daba ata o de agora o plan de pensións, as pensións era cando te chega a xubilación estás coberto socialmente. Se hai esa incertidumbre, eu creo que vai a ser moita frustración, non? Sobre todo unha sociedade que está habituada ao estado de benestar. Con esta cultura que xa temos, non? E despois o tema do dinamismo económico, eu creo que a reforma laboral hai que repensala. É dicir, podemos decir que valeu para unha crise, pero para unha nova situación económica, incluso en caso de que se reduza o paro, as empresas tampouco lle interesa ter unha pouca vinculación dos traballadores ca empresa. Isto é un risco moi grave, é dicir, unha perda de talento importante. E o crecemento dos salarios, en moitos casos, en que é posible, porque si se di que se mellorou a situación nas empresas, Dependendo das empresas. non só mellora a situación desos traballadores, sino da economía en xeral, porque se produce unha maior demanda de consumo. E entón, eso, eu penso que hai que terlo en conta. Con Carla rematamos esta... Sí, rápidamente. No, de todas maneras estaba pensando que os estáis poniendo en una tesitura de reforma de algunas cosas, como puede ser la reforma laboral, que me parece que todavía tiene que correr agua por bajo el puente, ¿no? Antes de eso, quiero decir, yo creo que uno de los desafíos es saber cómo queda configurado las relaciones políticas, además en el propio Congreso, ¿no? ¿Cuál es el margen de maniobra que va a tener Mariano Rajoy o no? ¿Cuál es el nivel de pactos que va a conseguir? Y en primer lugar, el más inmediato, que es sacar adelante los presupuestos, es decir, va a conseguir realmente el apoyo del Partido Socialista para llevarlos a cabo o no, y la situación del Partido Socialista, que es una situación pues interina, delicada, ¿no? Que hace que tampoco a lo mejor tenga una política de alianzas clara en este momento. Pois ¿no? así, para rematar este bloque, ya que estamos falando do Partido Socialista, tamén os quería preguntar, Pedro Sánchez volve, Susana Díaz, que vai pasar co PSOE? Luís, por exemplo. Pois, non Te cogí de sorpresa. Ya le duele la cabeza, solo teño pensar. idea, non? Non teño idea, porque claro, se falas con algúns, pois son partidarios, bueno, eran máis, partidarios de Pedro Sánchez, non? Sí, antes eran bastante máis, por lo menos. Agora son menos, porque outro día reuninos uns cuantos e non había ningún xefe, nin había... E tampouco se sabe que pasa coa caravana, é dicir, que ele foi ali a Asturias, pero de Asturias non sei onde está. Eu creo que todo foi un desatino, no Partido Socialista, a verdade, non? Por lo tanto, creo que bueno, hai unha persona que a mí me parece unha persona moi ponderada, que é o presidente da xestora, non? Este asturiano,
Eu creo que ao final van ir reconducindo as augas cara a unha maior tranquilidade, pero tamén teñen o problema este de candidatura, non? Porque esta señora de Andalucía nunca di que vai ser, porque ela é Andalucía. Tampouco a mí, personalmente, me entusiasma moito como lideresa, non? Pero eu creo que ao final van a chegar a... O Partido Socialista pasou moitas crisis na súa historia e ao final sempre saiu adiante, non? Pero, bueno, de momento o único que hai é que cada quen di o que lle parece, hai pouca autoridade no senso democrático. É unha desgracia para o país objetivamente, que o Partido Socialista estea así. Non sei se Virgilio que coincide, supoño que sí. Susana Díaz está aguantando, bueno, creo que está imitando un pouco a táctica de Rajoy, que é medir os tempos, e cuanto máis dilate o seu anuncio, menos gasolina lle queda no coche a Pedro Sánchez, non? Entonces, eu creo que Pedro Sánchez está esperando a ver se diz, porque parece que frente a Susana pode ter algunha posibilidad, se é frente a outro candidato, en fin, é igual a cero, ou ainda queda debendo votantes, e Susana non sei se dará o salto ou non, pero tampouco parece que sexa a gran lideresa que resolva os problemas do PSOE. E neste ínterim, pois, é certo que a figura do presidente da xestora pois, está consolidando un certo sentido común, acompañado do pouco sentido común que hai no outro partido, que é en Podemos, que postos a copiarlle ideas ao PSOE, copiaron hasta como facer unha crisis interna sin necesidade, non? Entonces, parece que xa é máis útil o PSOE do que parecía fai 2 meses, e parece que o sentido común está axudando un pouco tamén á gobernabilidade do país, que, bueno, na medida que vayan introducindo matices, pois chegarán e representarán a máis ciudadanos, non? A ver, Xan María. Sí, dúas preguntas que me parece que se fai todo o mundo e que eu vou facer un pronóstico. Moi ben. Pedro Sánchez vaise presentar ou non se vai a presentar ao final? A mí me parece que sí que se vai a presentar, porque senón sería defraudar. Non, sei, que pode... Eu salvo que en un determinado momento saian os números moi mal para él, eu penso que se vai a presentar. Vai a salir? Pois eu digo que non. Eu penso que non. E ademais, eu tamén xa o manifestachedes varios, a mí non me gusta como candidata Susana Díaz. O presidente da xestora a mí me parece un millor candidato, sobre todo porque en un momento en que é dificilísimo ser sensato dentro do PSOE, non vou dicir que sexa o único sensato, porque algún máis haberá, no? Pero polo menos é o que se está manifestando de forma máis sensata en todo, no? E que seguramente sería unha pena que non fora el o candidato. Sí, pero eso non parece que vai ocurrir, non? Por lo menos non se fala de que poida ser ela. No, e tampouco creo que Pedro Sánchez se vaya, ni creo que se vaya a presentar, y menos aún que vaya a ganar. Y no se va a presentar porque sabe que no va a ganar. Es decir, claro, un secretario general, un ex secretario general, que ha pasado por lo que ha pasado, si se presenta es porque está seguro de que gana, y si no, no se presenta. El creer creía moitas cousas, hasta que iba a ser presidente. Pero bueno, quiero decir, la realidad se lo está demostrando, ¿no? La realidad se lo está demostrando, sus aliados más cercanos le han dejado. Polo corpiño, porque mirad o que pasou coa lotería. Foi un espectáculo. O sea, que algo lles pasa. Bueno, un partido como ese ten que ter un pouco máis de armadura, en fin, un pouco máis de criterio, etc. Pois deixámoslo aquí aconsellándolle ao PSOE que pase polo corpiño, a ver se así o que faga algunha ofrenda ao apóstol, lle pida algo, que tamén seguro que lle dá resultado. Aunque o apóstol non fai milagres, Non, pero bueno, non é un santo desos de milagres. Pero axuda, algo axudará. Temos que rematar aquí, quedounos por falar de outras cuestións, sobre todo de ámbito internacional, como era o tema de Trump, as eleccións que vai haber en Europa, pero, bueno, como o presidente americano pois aínda vai a tomar posesión dentro de máis de un mes, aínda faremos programas, pois teremos ocasión de abordalo. Moitas gracias por estar un día máis connosco.